Un gran partido que firmou o Chantada B o sábado no Sangoñedo contra o Santa Comba. Os de Juan saíron ao campo coas ideas claras e dominaron por completo o encontro, sen pasar apuros e incluso puderon subir algún gol máis ao marcador que ao final do encontro reflectía o 3-1 para os locais. O certo é que creo que foi un partido no que fomos bastante superiores e que nos levamos merecidamente a victoria. Eles viñeron dun xeito bastante conservador o partido, nos tomamos iniciativa desde o primeiro momento. É certo que nos primeiros minutos nos costou profundizar porque eles estaban moi ben armados defensivamente, pero bueno, no minuto 16, tras un tiro de Tara e un rexeite, pois Adrián conseguiu un 0. A partir de aí sí que nos sentimos máis cómodos, incluso tivemos ocasións para ampliar a vantaxe, un gol que creo que era legal anulado a Rubén, hasta que vixamos o 2-0 noutro novo tanto de, bueno, nun tanto de Rubén, pasada a media hora de partido e co 2-0 chegamos ao descanso. Na segunda metade pois sabíamos que non nos debíamos relaxar para non meter o equipo rival no partido e xa aos 5 minutos un gran disparo lonxano de Rubén puxo o 3-0 que xa deixou o partido bastante encarrilado. A partir de aí dedicamos un poquinho máis a non arriscar. É certo que incluso tivemos ocasións para facer algún gol máis e xa no tempo engadido eles meteron un gol pois que echou o resultado, por así dicir. O adestrador fai unha valoración positiva do que levan de Liga. Os de Juan están sextos na táboa con 10 puntos. E con esta victoria, a verdade é que na casa que nos estamos amosando bastante fortes, agora sumamos 10 puntos de 18, estamos na sexta posición da táboa, pero bueno, a estas alturas a posición anecdótica, o que me importa é ir sumando puntos, que non haxa que sumar despois, e bueno, creo que o inicio, aínda que tivemos algún fallo que podemos evitar en algún partido, pois creo que en xeral pois está sendo positivo. A vindeira xornada o B repite como local. Nesta ocasión reciben ao Rubián, un dos equipos fortes da Liga, pese a ser un recén ascendido, xa que se reforzaron con xogadores de categorías superiores e ata o de agora tan só cederon un empate. Está claro que vai ser un rival complicado. Nós temos que aproveitar a fortaleza que estamos tendo como locais e intentar ser mellores que eles como bloque, como equipo. Traballaremos para eso esta semana e a verdade é que é un partido que nos están costando os rivales da zona alta e que temos ganas de demostrar que podemos non só competir, sino vencer este tipo de equipos. Con lo cal creo que vai ser un partido que afrontemos con moita intensidade e motivación. E bueno, pois sería importante tamén que a xente viñera a arroparnos.